Acompañamos ao alcalde Adolfo Muiños a comprobar o resultado das obras levadas a cabo nos últimos meses na aldea de Lustres e que permitiron a instalación dunha nova rede de abastecemento de auga e tamén de saneamento. A actuación enmarcada nas obras do Plan Único da Deputación da Coruña contou cun investimento duns 100.000 euros e dará beneficio a unhas 20 vivendas. Contemplou basicamente abastecer e dar saneamento a unhas 20 tantas vivendas deste núcleo, máis tamén a reposición posterior de toda a zona afectada un pouco polas obras, non? Incluso, axudou así a mellorar bastante a situación do firme, que estaba bastante degradado con anterioridade neste espazo, non? O Concello segue a dar os pasos cara ao ansiado saneamento integral do municipio, un dos seus principais eixos de goberno. Está de foxacos en proceso de licitación e daqui a finais de ano pretendemos tamén que se licite Pousada, no Araño, que se licite Burés tamén en Asados e que tamén leven salvados algúns problemas técnicos, tamén o saneamento de Quintáns en Isorna, como algunha das actuacións un pouco pendentes para este horizonte próximo, non? A idea é que se vayan desenvolvendo esas actuacións, xa digo, ao longo deste ano e ano vindeiro, incluso tamén temos outra xa só de abastecemento na zona de Outeiro en Taragoña, que estaba tamén pendente de realizar esa actuación, non? É un pouco a maneira de entender o desenvolvemento noso é efectivamente dotalo de servizos ao rural, e son claras esas apostas con este tipo de actuacións que a través do Plan Único da Deputación permite realizar obras e actuacións de enganche ao saneamento que son desde logo moi importantes e que lle dan vida e permiten unha calidade de vida que non tiñan no medio rural de Rianxo. Todas estas actuacións suporán un investimento total próximo aos 500.000 euros.